indicoume a palabra restrelo, que é unha castaña que se desprende por si sola do ourizo. Vicente Risco, no seu libro Estudo etnográfico da terra de Melide, di: primeiro collense dos restrelo e despois as outras. Tamén aparece no libro de Celso Hermida, Anacos. Se o tempo era de outro, repartía con nós os rapaces, noces e castañas que collía de restrelo.